A Consellería de Sanidade adxudicará ao longo deste mes de marzo a redacción do proxecto do Hospital de Día Oncolóxico no Barbanza. Trátase dun paso adiante na tramitación deste novo servizo que entrará en funcionamento en 2027. Parece que todo vai en marcha, está aprobado xa o que é pois ese proxecto de redacción, esa licitación para o proxecto de redacción e, polo tanto, según se manexan os plazos que temos por parte da Consellería de Sanidade, as obras poderían estar iniciándose a principios do ano 27. Para nós é unha boa nova porque creo que avanzar en xestión e avanzar pois na posta en marcha de servicios e de infraestructuras que vayan a mellorar a calidade de vida pois das persoas con este tipo de doenzas sempre é unha boa nova. A nova unidade atenderá unha media de 600 pacientes hematolóxicos e oncolóxicos que poderán recibir tratamento no Barbanza sen necesidade de trasladarse ata Santiago como acontece na actualidade. Foi un compromiso na anterior campaña do presidente da Xunta con Ribeira, co Hospital do Barbanza, pois poñer en marcha ese hospital de día oncolóxico para que pois non só os ribeirenses, sino tamén pois todos os veciños desta comarca e usuarios do hospital teñan unha facilidade a hora de pasar pois unha enfermidade que non é desde logo pois de bo gusto para ninguén e que polo tanto se teñan que aforrar pois ademais o ter que facer kilómetros a Santiago de Compostela.